Autoridades, señoras, señores, moi boas tardes. Benvidos a esta 14ª edición dos Premios Arenteira, uns galardóns consolidados e que buscan recoñecer o talento e o esforzo de todos aqueles que desde aquí, desde esta comarca do Orcellón, impulsan a cultura, o deporte ou mesmo son un exemplo de superación a imitar. Saudamos os veciños que se suman a vostedes en directo grazas á retransmisión que está a facer a televisión do Carballiño. Estes premios, impulsados polo Grupo Ceriber, son un soño feito realidade. Toma a palabra a continuación Uriel Bernárdez como representante do Apartahotel Arenteiro e do Grupo Ceriber. Representantes do Novo Cine de Leiro, representantes da Escola Madocuán, familiares de don Antonio Rei Cornide, dona Icía Nogueira Crespo, Xosé Luís Sobrado, presidente dos galardóns da Arenteira, Manuel Bernárdez, presidente do Grupo Ceriber, autoridades, ben queridas amigas e ben queridos amigos, benvidos a esta 14ª edición dos galardóns da Arenteira. Hoxe non só entregamos premios, hoxe celebramos historias. Historias de esforzo, de ilusión, de valentía. Historias que nos lembran que mesmo nos días difíciles sempre hai persoas que manteñen acendida a luz. Cada ano, estes galardóns fannos parar un intre e mirar o que realmente importa. O traballo honesto, o compromiso coa xente, a vontade de mellorar o noso mundo, por pequeno que parece. Iso é o que representan as figuras creadas por Xesús Carballido, pero sobre todo, iso é o que representan as persoas que hoxe premiamos. A vosa trayectoria toca o corazón da nosa comunidade. Sodes un exemplo que inspira, que alimenta orgullo e que nos recorda que esta terra está chea de xente maravillosa. Grazas ás entidades, aos medios, grazas ao Concello do Carballiño e grazas, moitas grazas a aquelas persoas que case en silencio fan posible este acto ano tras ano. Sen vós, nada disto existiría. E grazas a todos vós por estar aquí esta noite, por compartindo emoción, admiración e gratitude. Que disfrutedes do acto, que vos chegue ao corazón e que o próximo ano nos volvamos a topar todos xuntos. Grazas. Procedemos a continuación a dar lectura a cada xurado destes premios. Sendo as 20 horas do día 16 de outubro de 2025, previa convocatoria, celebrase na sede de Ceriber, de acordo co disposto nas súas bases, a reunión do xurado do galardón da Arenteira, composto por don Xosé Luís Sobrado Pérez como presidente, dona Isoína Río Negro Fariña, dona Emilia Castro, don Lolín Lira Pousa, don Juan Manuel Rodríguez como vogais. Actúa como secretario deste xurado en representación do Apartahotel Arenteiro, organizador do evento, don Juan José Torres Mosquera, con voz e sen voto. Unha vez recibidos e examinadas as votacións procedentes das entidades, centros educativos e asociacións encargadas da elección dos galardoados nesta 14ª edición en base aos candidatos propostos ás mesmas por vez primeira polo propio xurado e organización, este xurado acorda outorgar esta distinción ás seguintes persoas e entidades. Apartado de Cultura e Investigación, Novo Cine de Leiro. O xurado considera que o seu propietario e promotor Ernesto Romero é merecente de tal distinción pola súa longa traxectoria vencellada á difusión cultural, neste caso, en concreto, o do mundo do cinema. Este home funda este emblema cinematográfico nos anos 80, anos nos que a industria de proxección está en franca crise en toda Europa e vive peches masivos das salas. El, que durante moitos anos traballara na cidade de Vigo neste mundo da proxección, teima no seu afán por mantelo vivo nun pequeno lugar como Leiro. E non só o consegue, senón que convértese en pioneiro do cine digital e 3D na provincia de Ourense e un dos primeiros en Galicia, chegando a hipotecarse no seu afán por acadar este soño. Dende o seu inicio mantén na súa sala pezas populares e tamén cine de estrea. Crea o Tempo, un pequeno pero ilustrativo museo do audiovisual dentro da instalación cinematográfica
que de paso segue sendo a única con programación estable que se mantén nas comarcas do Ribeiro do Carballiño. Apartado de deporte, Escola Madocuán. O xurado entende que este equipo e Escola Nacidos, o abeiro do xinasio do mesmo nome da vila do Carballiño, resulta merecente a este galardón pola intensa actividade que ven desenvolvendo o seu importante papel formativo e competitivo comezado desde hai 40 anos e baseado nunha intensa actividade formativa con cativos e adultos na que é un referente a nivel galego, pasando polas súas instalacións deportistas que se moven na elite competitiva e outras persoas que fora dese mundo da competición, pero amantes das disciplinas do hapkido, kickboxing e outros artes marciais, dando como froito a consecución de diversos campeonatos e premios individuais e colectivos a nivel galego e español. Apartado póstumo, Antonio Rei Cornide. No caso deste galardón, este xurado toma en consideración o seu outorgamento a longa traxectoria deste, respectando e lembrando a un home vencellado co mundo da cultura musical e teatral carballiñesa e galega e co fomento da mesma, sendo un axente activo como membro integrante da Coral do Casino e presidente da mesma. Foi tamén presidente da Federación Coral de Galicia, membro do grupo de teatro Tiruleque do Carballiño, fundador e director do Coro de Cámara Música Viva do Carballiño e membro da Coral Polifónica da Golada, en Pontevedra. Neste longo camiño, nun acto celebrado na cidade da Coruña, foi imposta pola Real Academia Galega de Belas Artes Nosa Señora do Rosario a insignia de prata marcial de Ladalid pola súa constancia no eido musical. Malia a súa enfermidade, seguiu activo ata que a súa decaída delicada saúde lle permitiu. Defensor teimudo do papel das corais dentro do espectro cultural galego, Antonio Rei reivindicou sempre ese papel e a necesidade de potenciar esa importancia. Como comentario final que trascende máis aló das valoracións meritorias, dicir que tamén é lembrado por este xurado polo seu paso por este acto da Confesión da Salenteira, nas actuacións musicais como compoñente do Coro de Cámara Música Viva, onde deixou un moi grato recordo. Apartado de superación no ámbito da educación. Icía Nogueira Crespo. Este galardón, creado para premiar a aqueles alumnos da ESO, ciclos formativos da formación profesional e bacharelato, que ademais a súa condición de alumnos dos diversos centros das comarcas do Ribeiro do Carballiño sofren atrancos na vida cotiá que lles impiden o desenvolvemento normal das súas vidas e dos seus achegados. Por iso, o xurado, tomando en consideración a situación persoal da alumna e sendo sabedores do sobreesforzo de superación persoal no seu día a día, acorda conceder dito galardón a Icía Nogueira Crespo, alumna de segundo da ESO do IES número 1 do Carballiño, que coa súa dura situación médica e funcional e con infinitas limitacións convertese nun punto de partida desde o cal ela mesma, coa axuda da súa familia e do equipo educativo, construe día a día unha historia de vida marcada pola ilusión, a valentía e o compromiso coa aprendizaxe, como recoñece o profesorado e o centro onde ela estuda. E sempre un sorriso. Sendo as 20:40 horas, dase por rematada a sesión. O Carballiño, 17 de outubro de 2025. O presidente do xurado. Precisamente, a continuación, escoitamos o presidente do xurado destes premios, a don José Luis Sobrado. Boas tardes a todos e todas. Despois da lectura da acta xa poucas cousas quedan que decir con respecto ás persoas aquí sentadas á miña dereita. Creo que están plenamente xustificadas as concesións que se lle fixeron nos galardóns da Arenteira. A min un pouco só me queda, non quero estenderme como fago outros anos, quero simplemente, nome meu e do xurado que me acompaña, dos meus compañeiros, pois, bueno, que decir que estamos moi orgullosos de seleccionar esta xente, como tamén teñen que estar orgullosos todos aqueles que os votaron, porque, independientemente de que todos os candidatos que este ano se propuxeron, porque además temos que decir que este ano cambiouse
o sistema de votación. Antes era cada entidade votaba, bueno, pois a quen quería, e este ano foi, bueno, demoslle un pouco a volta a tortilla, e entonces nós facemos a proposta e logo a xente vota. Temos que decir que, bueno, que houve votación bastante disputada, bastante reñida, pero, bueno, ao final, pois, o xurado, por sorte, pois, como eles saben, pois temos pouco traballo normalmente, porque respetamos sempre a vontade dos votantes. Temos que decir que este sistema que implantamos este ano deu un resultado tamén moi bo en canto a participación de centros, de entidades de tipo deportivo, cultural, social, etc. Entonces, bueno, foi en ese sentido un acerto. Pois que, bueno, queríamos tamén agradecer a organización, a confianza que sempre deposita min e nos meus compañeiros, bueno, do cual teño que estar tremendamente agradecido, sobre todo, bueno, pois, levar os anos que levamos e que, bueno, que estamos aí, estamos codo con codo, intentando que isto siga para adiante. Queremos que é un evento moi importante tanto para o Carballiño como para o Ribeiro. E, bueno, xustiza, creo que por unha vez a xustiza, digamos, neste tema da cultura e deportivo, pois que está do noso lado no sentido de que estáse recoñecendo a xente que de outro xeito, pois, ao mellor non tería a oportunidade. En canto aos premiados, bueno, pois, como dixen antes, pouco máis hai que decir do que xa se dixo, pero si gustaríame facer, bueno, pois, unha serie de consideracións pequenas con respecto a todos eles, que procuramos. No primeiro empezarei por orden do que se vai ser a entrega. Pois un pouco empezar por Claudio Mateo, o director da escola, Ximnasio Madojuan, aquí no Carballiño, leva moitos anos de trayectoria. Eu, ademais, fui un alumno desde o principio, agora sabedes que non fago moito deporte, pero aquela así. Entonces, bueno, Claudio, bueno, pois ten unha cousa que é moi importante, que eu valoro moito, eu creo que moita xente valora, que é unha persona moi disciplinada no seu traballo, na súa profesión, é un amante dos nenos, enseñalle a parte de as actividades que ten que enseñar deportivas, das modalidades que practican, enseñalle, bueno, pois unha forma de comportarse que eu creo que é moi acertada, e con bo rollo, como se dicíase, pois é capaz de sacar adiante pois o que outros non darían. O esforzo de Claudio, pois eu creo que hai que valorarlo nese sentido, e valorar tamén unha longa trayectoria que leva de máis de 40 anos no sistema este de educación deportiva, e que, bueno, que está dando moitos bons frutos aquí no Carballiño. Bueno, pois coa consecución de importantes logros deportivos para os integrantes da súa escola. É nada desexar que siga así, que o deporte base, pois que chegue algún día a ser unha cousa que aporte moito máis algo que aporta o Carballiño, e que é un modelo para outros sitios. Logo, que decir do amigo Ernesto Romero. Bueno, eu creo que se define, o modelo del defínese en dúas cousas. É un empresario que non conta ganar cartos. É dicir, é un home que todos sabemos que está, que ten apostado moito por o cine aquí na zona. É un home, un amante do cine, deses que xa non quedan. É un home que apostou parte hasta da súa fortuna personal para poder sacar adiante. É unha empresa que, como digo, se os cines nas cifras non dan, imagino ben leiro como será, pero aí está. Non lle importa, porque o leva no corazón e na sangre. Entón é un home que eu creo que é merecente máis que nadie, porque, bueno, é dicir, como digo, é un home de empresa, pero un home de cultura. E a cultura, pois, neste caso, está por arriba da empresa. Eso é importante, sobre todo pos que levamos moitos anos nela, sabemos o que é. Entón, os meus parabéns tamén, que siga así, que siga moitos anos, e que nos siga ofrecendo a posibilidade de ver cine aquí cerca, coas últimas tecnoloxías e cos últimos estudios. Despois, no premio póstumo,
Bueno, Antonio Rei Corride é unha persona que, sobre todo para os que integramos a organización e o xurado, unha persona para nós entrañable porque durante moitos anos estivo aquí presente, un día como hoxe. Bueno, conocémonos desde hai moitísimos anos, era unha persona entrañable en todos os sentidos, aparte de como músico e como actor de teatro, tamén como ser humano, que a condición humana para nós é fundamental. Entón, Antonio era un home agradable no trato, era un home educado, era un home respetuoso, tolerante, e despois era sempre disposto a botar unha mão no que fora. Entón, bueno, eu creo que esa consideración debemos ter con él, eu recordo que a entrega deste despois, unha persona que ademais foi un loitador, que hasta a súa enfermidade por non lle prestou non lle prestou casi, como suele decirse, importancia, porque estuvo hasta o último momento aí intentando seguir ca súa música, unha persona para nós dunha excepcionalidade importante. Bueno, finalmente, que imos decir do premio da superación no ámbito da educación, o premio máis o baixamento dos premios que temos, pero un premio que se está revelando como un premio moi importante porque eu creo que é un premio de darlle voz aos que, sobre todo, visibilizar a esa xente que, neste caso, os pais e os premiados, visibilizar o que detrás de nós, ao noso pé, por diante, arriba, abaixo, pois hai xente que ten uns problemas na vida que nós pensamos que non existen, porque non nos tocaron. Pero, bueno, sabemos o que é, o que debe ser, pois, pasar por unha situación desas, e despois ter unha persona como a súa filla neste caso, que é capaz de estudiar, que é capaz de sacrificarse, de esforzarse, e, sobre todo, como ben digo os seus compañeros e a dirección do centro, además sempre con unha sonrisa. Iso é unha cousa maravillosa, non? Entón, bueno, por ese sentido, eu creo que plenamente justificado, un póker perfecto, póker de ases, nunca me o dito, porque todos eles teñen esa condición de personas que unha serie de características que nós valoramos moito, como dice, sobre todo nós temos un certo espírito humanista que se está perdendo, unha sociedade que cada vez é máis amorfa, que cada máis é, pois non sei, máis anárquica en todo, pero neste caso temos que decir que nós seguimos apostando por os valores humanos, por eses valores que nos fixeron grandes ao ser humano no seu conxunto, e que, como digo, están francamente en desuso. Entón, é bo recordarlo de vez en cando, e nós nesa aposta estamos, e esperamos seguir así. Bueno, non vou decir nada máis ca isto, dar as gracias, como dixen, aos organizadores, gracias aos meus compañeros do xurado, gracias aos meus parabéns, por suposto, aos galardonados, e tamén gracias a todos vostedes por estar aquí un ano máis, onde xa, desde aquí arriba, que se ve moi ben todo o panorama, casi temos que dicir que xa somos unha gran familia, porque vexo moitas caras que repiten, e iso eu creo que demostra a saúde do premio. Moitas gracias. Pois imos agora con música que nos trae Merchi Rodríguez do grupo Leilía, interpreta Canto de Ermida. No te
Galardón Arenteira Deporte. Escola Madocoán. Pola súa implicación e incansable traballo dende hai máis de 40 anos a prol de promocionar o deporte e os valores que implica entre os máis novos, o xurado dos premios Arenteira decidiu distinguir a Escola Mandocán co premio Arenteira. Pues quiero felicitar a Claudio por un muy merecido premio. Desde luego ha dedicado la vida al deporte y a las artes marciales, actividades que transmiten valores de respeto, disciplina, perseverancia, que desde luego son muy importantes para la gente joven, pero también para la gente menos joven, que no debería olvidarlo. Claudio es una inspiración, yo lo conozco desde pequeños, empezamos o entrenábamos juntos y se convirtió en un gran maestro del Hapkido, pero no tiene problema en quitarse los anillos para seguir aprendiendo, y se aventuró en el mundo del Jiu-Jitsu, Brazilian Jiu-Jitsu y MMA, que al final pues son actividades muy interesantes y muy de moda, que ha conseguido traer a un sitio no tan conocido en el mundo carballiño como otros. Sacrificio, no solo económico, pero en esfuerzo y en viajes. Visitó Corea, visitó Los Ángeles para entrenar con los mejores de Jiu-Jitsu y poder aprender y transmitir a la gente. Y desde luego con sentido del humor siempre, que es una de sus virtudes. Lesiones en el camino, pero bueno, son trofeos de los éxitos conseguidos. Sigue siendo una inspiración para mucha gente, incluido yo. Y bueno, muchos años más dando guerra, y otro premio pues puede ser en unos cuantos años. Gracias y un honor. Bueno, estoy aquí para felicitar a Claudio, a mi padre, por este más que merecido premio de mi parte y de parte de todos sus alumnos del gimnasio. Tengo que hablar un poco de Claudio, entonces yo creo que la mejor forma es hablar del deporte, que al final Claudio y deporte son palabras que van ligadas, van unidas por la mano. Empezó en este mundo, en el mundo de las artes marciales, hace más de 30 años ya, con el Hapkido, que el Hapkido fue, bueno, la arte marcial que le abrió las puertas a este mundo. Y hoy en día, y desde hace tiempo, puedo decir que en Hapkido, él y mi maestro son las personas quizás más relevantes, más importantes en el Hapkido a nivel nacional. Después también con el kickboxing, que quizás la mejor forma de mencionar que es Claudio como entrenador en el kickboxing son los resultados que llevamos obtenidos con los competidores. Todos los años campeones de Galicia, campeones de España, incluso campeones de Europa. Yo creo que son una buena forma de demostrar lo importante que es Claudio en el kickboxing como entrenador. Y después está el Jiu-Jitsu, que bueno, que ahora que no sé si estará ya arriba o va a subir aquí, ya veréis lo que le provoca el querido Jiu-Jitsu. Pero bueno, aparte de eso, quiero mencionar que al final una persona como es mi padre, que lleva 30 años siendo cinturón negro de Hapkido o incluso más, que empieza en Jiu-Jitsu hace 10, 11, 12 años, no sé la verdad, y se ponga el cinturón blanco y que se mueva por toda España, yendo a Valencia, a Madrid, a Asturias, que se vaya a Estados Unidos, que traiga aquí la mejor gente que hay para formarse él y para, asimismo, dar la mejor formación posible a sus alumnos, es algo que dice mucho el tipo de persona que es y el tipo de relación que tiene con el deporte y amor que tiene por esto. Y aparte de esto también con el spinning, que fue el pionero, fue la primera persona en Galicia en ser monitor de spinning, hace ya también muchísimos años, no sabría decir cuánto. Y claro, como bien dije, Claudio y deporte son dos palabras que van ligadas una con la otra. Pero también no sería justo hablar de Claudio sin mencionar también las palabras esfuerzo, dedicación, compromiso, trabajo duro y disciplina. Yo creo que son el conjunto de cosas que englobarían a mi padre. Pero si me preguntarais cómo definir a Claudio, ¿qué diría de Claudio? Para mí es buena persona. Para mí, sobre todo, es buena persona. Y yo creo que la gente que lo conoce puede corroborarlo, que es una excelente persona. Al final, ir a por cualquier parte y que te vea un alumno del gimnasio de hace 20, 25 años, que venía cuando tenía 10 años y se acuerde de ti y venga y te diga, hola maestro, ¿cuánto? No sé si me explico. Ese trato, esa imagen que tiene todo el mundo de él, yo creo que demuestra lo buena persona que es. Y para mí personalmente, por todo lo que es mi padre, para mí es un ejemplo a seguir. Y de verdad os lo digo, que si yo a lo largo de mi vida consigo ser solo la mitad de buena persona que es mi padre, estaría más que satisfecho. Y bueno, no me enredo más.
que de mi parte, de parte de la gente del gimnasio, de parte de todo tu entorno, muchísimas felicidades por este más que merecido premio, que lo disfrutes y que te lo mereces mucho y que te quiero mucho. Felicidades. Pois menudo discurso do fillo de Claudio. Despois deso, entrega o premio Arenteira na categoría de deporte José Alonso Cañizares, membro das Escolas Deportivas de Maside, e recolle en representación da Escola Mandocán Claudio Mateo, que a continuación do programa. A ver, eu iba a falar, pero ahora xa parece que teño un nudo aquí na garganta, realmente. En un principio, o meu fillo díxome, improvisa. Eu dixen, vou apuntar algo por si acaso, pero ao final vou facer caso e vou improvisar. Primeiro, felicitar aos demais galardonados, evidentemente, darlle gracias ao xurado. Realmente a Escola Mandocán naceu para cumprir un sueño, o sueño que tuve eu cando era neno. Sempre quise, desde o primeiro momento que pisei o tatami do meu maestro, fai moitísimos anos, soube o que quería facer na vida, quería me dedicar a eso. Entonces, cando empezamos, pues pouco a pouco, empezamos con clases de hapkido, recordo, de gimnasia de mantenimiento, despois pasaron os anos, e metemos kickboxing, Temos ido bastante ben, despois de moito traballo, a día de hoxe temos campeóns autonómicos, nacionales, temos un subcampeón de Europa, e este ano, pues por fin conseguimos un campeón de Europa, na Uxía, que anda por aí, na Uxía. Despois, seguimos avanzando, pasaron os anos, e fai por aí 9-10 anos empezamos co jiu-jitsu brasileño. A xente ten salido a competir a Portugal, e por aí ten ido bastante ben, este ano tamén conseguimos, xa temos 2 campeóns autonómicos e 3 platas. Que máis podo decir? Pois que quero lle dar gracias, que teño que acordarme de 3 persoas que non están aquí, pero que sempre están comigo. Se perderán un pouco. Un é o meu maestro de hapkido, Kim Sung-il, que foi o que realmente me abriu os ollos e o que fixo que amara tanto o que fago. Sin el, nada disto sería posible. Despois quero agradecer tamén a Juan Ramón Otero, que desde que empezamos o tema do jiu-jitsu fai xa 9-10 anos, estuve aí desde o principio sin conocernos de nada, apareceu un día polo gimnasio para axudarnos en todo o que necesitamos. Realmente sempre foi para sumar e para intentar crecer. En terceiro lugar, un amigo meu, de fai máis de 40 anos, que para min é meu irmão, que me deixou flipado, que é o Javier. Javier é un dos, a min, parte do éxito do gimnasio debo yo a él, porque entre outras cousas sempre tirou por min para que tuvera ilusión. Como vedes, un señor maior que nunca perde esa ilusión, é fundamental. E tamén quero agradecer a miña familia, que sempre me apoia, sobre todo cando teño razón nas cousas, evidentemente. E despois, por último, pero non menos importante, os verdadeiros protagonistas e artífices desde que isto funcione, que son os meus alumnos, os que estuveron e abriron o camiño e os que están, que siguen co camiño. Os adultos, os nenos e os pais dos nenos, porque realmente eles consumen parte do seu tempo entre os nenos ao gimnasio e eu estou moi agradecido, sobre todo por ser parte da formación que dan ter eses nenos. E xa para rematar, quero decir que as artes marciales aos rapaces proporcionan certos valores que hoxe parece que están en desuso ou que están pasados de moda, como é o esfuerzo, a lealtad, a disciplina, o sacrificio, e sobre todo que non importa as veces que caes, o importante as veces que te levantes, porque as artes marciales é caer e levantarte, igual que a vida realmente. E nada máis, boas noites e moitas gracias a todos.
escoitamos novamente a Álvaro Iglesias Trío, van a interpretar Foliadas dos Morenos e de Luxán. Galardón Arenteira, Cultura e Investigación. Novocine de Leiro.
pola súa incansable loita por manter viva a marcha do cine na comarca do Ribeiro, aínda cando a industria da proxección estaba nunha fonda crise, o xurado dos premios Arenteira decidiu distinguir o novo cine de Leiro e o seu propietario e promotor, Ernesto Romero, co premio Arenteira. Podemos afirmar con total rotundidade que o novo cine de Leiro é un faro de cultura, o único que queda na comarca do Orcellón e arredores. Bueno, Ernesto, aquí desde o teu pobo de Leiro, todas as veciñas e veciñas do Concello queremos che felicitar por ese premio tan merecido da Arenteira no Carballiño, para que sigas cultivando a tu amor pola arte, polas antigüedades, pola cultura en xeral que ti tanto patrocinas e tanto amas no teu cine, coas túas antigüedades, que tes unha boa colección. Nada máis, desearte toda a suerte do mundo, moita salud para que sigas disfrutando de todo ese mundo da arte, volvome a repetir, que tanto che gusta, nada, moi enhoraboa. A verdade é que un premio como este que se lle vai entregar a Ernesto Romero, creo que moi poucas veces é tan acertado como nesta ocasión. É un home enamorado do cine, é un home enamorado da súa profesión. Para Leiro é fundamental ter esta actividade económica, a parte de artística, no noso pobo, porque nos dá moita trascendencia. Polo tanto, eu quero felicitar desde o máis profundo do meu corazón a Ernesto Romero, que é un gran merecedor deste premio Arenteira. Tiña presa por coller o premio. Entrega o premio Felipe Gallego da Asociación Cultural Avantar e recibe Ernesto Romero, quen intervén a continuación. Bueno, pois quero felicitar a todos os premiados, quero dar as gracias a todas as persoas que se acordaron de min para darme este premio. Teño que decir que o ano que ven fai 60 anos que empecé a traballar no cine. Por unha casualidade conocín o fillo do empresario que tiña naquel momento o Cine Leiro. E como el, pois, os domingos os pasaba no cine, me dixo un día que me acercara ali, se quería, e que pasara a tarde ali e tal. A primeira vez que vin o proyector, que, por certo, ese proyector logo comprei eu, o teño no museo. E, bueno, cando vin o proyector nunca había visto non tiña unha chimenea que salía fume, porque o proyector traballaba con un arco voltaico, que é unha cousa parecida á soldadura eléctrica, e salía fumo e tal. Cando vin por onde salían o foco da película, que por certo me chamou a atención porque se poñía, por exemplo, cas imágenes ao revés, cousa que logo me din cuenta que era a lente a que cambiaba a imagen, e había que poñer a película ao revés, que a veces cando un se despistaba e montaba mal un rollo, logo o público pateaba e desfacía as butacas, porque claro, salía a película ao revés. Iso foi os comenzos. Eu me pasaba as tardes sentado nun taburete ao lado do proyector, apretando ali unha roda que tiña o proyector. Cada medio minuto había que mover un pouco e fixarse no amperaje que tiña. Non era automático, había que estar durante a película pendiente, senón a pantalla se iba oscurecendo hasta que se apagaba e non se veía a imagen. Esos foron os comenzos. Estuve 7 anos ali. Logo, despois de facer o servicio militar, intentei comprar alquilar ese cine, porque cando viñen estaba cerrado. Non foi posible porque pedían bastante por o traspaso. Entón, eu, nese momento que viñen de facer o servicio militar, me saquei o carné de operador, que era o que exigían para traballar nas cidades, para traballar como profesional. Me fun a Vigo, estuve primeiro en Villa García, no Teatro Cervantes, 3 meses, logo marchei ao García Barbón,
Estuve en 7 anos ali que foron maravillosos, onde conocí moitos actores e actrices, o pasei moi ben, vi moitas obras de teatro e tal. E logo, pois, a idea me volveu outra vez de volver a Leiro. Convencín a meu pai fixo o local, e fixo máis que nada por decir, bueno, pois voulle cumplir o gusto e fago, pero ele estaba convencido de que eso non iba a ser rentable, porque os cines estaban cerrando en todos lados, e montar un cine nun pueblo cando outro xa levaba 10 anos cerrado, o antigo cine de Leiro. Total, que me fixo a sala e tal, me viñen de Vigo, e bueno, pasei épocas bastante mal, de feito como un ano ou dous estuvo cerrado, porque non conseguía pagar nin as películas. Total, que foi cando empezaron a decir que viña o cine digital, bueno, volvín a animar outra vez a abrilo, que incluso o local xa estaba moi deteriorado, neses 2 anos se estropeou todo, e volvín a abrilo, e logo foi cando veo o digital, xa o de 3D e tal, que iso foi un boom, e me metí nunha inversión de 50.000 euros sin ter un duro, tuve que ir a incluso, o sea, levar como aval a casa, e logo pasou unha anécdota moi curiosa, que tiña unha finca que había comprado e restaurado con un moinho destes antigos de agua e tal, e falando cos de Disney, que é unha distribuidora bastante exigente en precios de películas e tal, me dixeron, sí, os estrenos que os vamos a dar, pero ese che sale mal, e metiches moito diñeiro no proyector e tal, entón eu dixo, bueno, se me sale mal, vendo unha finca que teño de 8.000 metros, e malo será que non pague no banco o diñeiro que pedín e tal. Total, que ao final terminou Disney, ou sea, o fundador de Disney, Javier Basayo, terminou comprándome a finca. Con eso, yo uns cuantos meses, a película de Avatar, conseguí pagar o préstamo que había pedido no banco de 50.000 euros. E logo tuve a mala suerte de que ao cabo de uns anos queimou o proyector, tuve que gastar 35.000 noutros que, bueno, é máis moderno, que por certo agora se estrena Avatar en 48 imágenes, que é unha calidad impresionante, e ese proyector xa me vale para pasar, en vez de 24 imágenes que se están pasando hasta agora, en 48, que ten moita máis calidad. Foron uns anos bastante que disfrutei moito, pero tamén moi sacrificado, porque cando empecé con 14 anos, os amigos que se iban os domingos a disfrutar, iban ao cine a ver as películas, logo salían, se divertían, eu estuve encerrado prácticamente todos os domingos, prácticamente toda a vida. Pero bueno, si volvera a nacer, volvería a facer o mismo, porque a miña maneira fui moi feliz e fixen o traballo que me gustaba. E iso creo que, non sei, creo que é importante, o sea, cada un facer. A familia, parte de familiares me decían, tú non queres, o que non queres é traballar, o sea, tú queres eso porque iso é unha diversión e non queres traballar. E outro, o sea, me decían, porque búscate un traballo noutro sitio, eu quixen eso. Ahora, que fun feliz con eso, bueno, pues eu creo que sí. E iso creo que é o importante, o sea, facer o que a uno le gusta. Aunque a veces hai que pasar momentos que, mientras fun empleado, non tiña tantas preocupacións, pero ser empresario sí xa é un pouco máis complicado. E creo que non digo máis. Agradezco moito. Solo se me olvida unha cousa. O premio yo vou a dedicar ao público, a todas as persoas que ao largo dos anos, desde o 83 que leva aberto o novo cine, dedicarlo a todas as persoas que, aunque só fora unha vez na vida, que sacaron unha entrada, que foi a única maneira de que o cine pudera perdurar en tantos anos. Só isto. Creo que é un premio dedicado a moitos dos que estamos aquí, porque moitos agradecemos en tempos ir cos nosos nenos ao cine. Continuamos. Escoitamos agora o coro de cámara onde foi director o noso seguinte galardoado, interpreta Esta Tierra, unha canción moi significativa para ele.
Galardón Arenteira, título póstumo. Antonio Rei Cornide. Difícil é ser profeta na túa terra, pero así recordamos a Antonio Rei Cornide, un home que dedicou gran parte da súa vida á súa gran paixón, a música. Membro presidente da Coral do Casino, presidente da Federación Coral de Galicia, membro do grupo de teatro Tiruleque, fundador e director do Coro de Cámara Música Viva do Carballiño e membro da Coral Polifónica da Golada. O seu é un exemplo de potenciación do papel das corais no ámbito cultural galego. Por todo isto e moito máis, o xurado dos premios Arenteira recoñece este galardón a Antonio Rei Cornide, a título póstumo. Bueno, coñecín a Antonio Rei Cornide sobre o ano 70 e algo. Ele estaba de interventor no Banco de Santander e nós tiñamos en aquela época, Maripaz e eu, un comercio de xoguetes que abriramos precisamente ese ano. Por relación cos fillos, máis adiante, no anos 70 e tanto, no 75, 76 aproximadamente, foi cando empezamos a ser amigos, porque os rapaces iban aos mesmos colexios, e a relación entre fillos despois transformouse en amizade cos pais, tanto con Antonio como coa súa dona Carmela. E posteriormente, a parte da amizade que xa tiñamos, coincidimos no primeiro intento de teatro un pouco formal, de teatro amador que se fixo no Carballiño, posteriormente a Orballo, no Casino. O Casino do Carballiño, de man de Eulosio, que era directivo daquela, formou un grupo de amantes do teatro e aí comenzou o Tiroleque, no ano 75. Antonio foi un dos fundadores xunto comigo, e en aquela época tamén participaba a miña muller, Maripaz, e a ahora, desgraciadamente, viúva de Antonio, Carmela Castro Piñeiro. Dende aquela, Antonio e eu fomos inseparables. Antonio participou tamén en moitas actividades do Casino, na Coral, chegou a ser director da Nacional, vicepresidente tamén,
chegou a ser presidente da Federación Galega de Corais e sempre foi un home moi vencellado á cultura do Carballiño. Eu sempre tuve con il un gran apoio na dirección de Tiruleque e con il emprendimos un montón de actividades teatrais. Participou incluso como directivo na Federación Galega de Teatro Afeccionado e sempre estivemos xuntos naqueles primeiros momentos en que era moi complicado o teatro do Carballiño, había poucos medios. Fomos desenvolvendo toda a nosa actividade e ele estive sempre vencellado a Tiruleque desde o primeiro momento hasta o seu falecemento o 6 de outubro do ano pasado. Antonio, parte deso, era directivo tamén de Tiruleque e tiven sempre a grandísima sorte de ser amigo seu. Bueno, Antonio, para nuestro coro, para Música Viva, más que solo un presidente, era como un padre, era el alma que siempre estaba ahí detrás de cada proyecto, poniéndonos en contacto con pues, las distintas oportunidades que teníamos de ir a cantar con otra coral en algún evento, en cualquier momento. Y más allá de eso, durante los ensayos también estaba siempre pendiente de que todo el mundo estuviera a gusto, tuviera todo lo que necesitaba, si alguien iba a llegar tarde, si alguien no le abría la puerta, cualquier cosa. ¿A quién llamaba a la gente? Antonio, automáticamente. ¿Por qué? Porque era eso, esa figura confiable, ese pater familias, ¿no? dentro de Música Viva. Música Viva nació en 2009 y fue una iniciativa de intentar crear un coro que fuera algo más que la típica coral con muchos coralistas y simplemente masa coral. Querían hacer algo más pequeño, un coro de cámara, pero con voces de calidad, un trabajo cuidado, con esmero y poniendo mucho mimo en cada pequeño detalle. Y yo creo que con los años, teniendo a Antonio siempre detrás y a Mari Carmen, por supuesto, han ido pasando diversos coralistas, pero ya desde luego todos los años en los que he estado yo, tenemos una masa coral bastante sólida, bastante estable y eso, nos mantenemos, seguimos haciéndolo ahora mismo durante este último año, que ha sido complicado desde que ha faltado Antonio, pero hemos continuado pues, por él, por no dejar morir este proyecto y seguir llevándolo al lugar hacia donde a él le hubiera gustado. Pues entrega o premio Xosé Luis Sobrado Pérez e recolle un dos seus fillos, Pablo, quen intervén a continuación. Boas noites. Eu traigo o escrito da cousa porque a nai non pode estar presente hoxe, entón traigo as súas palabras. Boas noites. Hoxe estamos aquí en representación da nosa nai, que por motivos de saúde non pode estar presente como sería o seu desexo. E as palabras que vou dicir son as súas palabras. Quero agradecer a organización dos galardóns da Arenteira que este ano tiveron a ben concederlle o título póstumo a Antonio Rei Cornide. Para nós, a súa familia, é un orgullo enorme recibido. Tamén quero felicitar os demais galardoados. Tamén quero felicitar a todos eles con máis méritos que os suficientes para recibir este premio. Por último, pero non menos importante, agradecer ao xurado, co seu presidente ao fronte, don Xosé Luis Sobrado, xunto co seu equipo, ademais das asociacións das comarcas do Carballiño e Ribadavia,
que cos seus votos foron quen de otorgarlle a Antonio este galardón. A todos, sen excepción, gracias infinitas sempre. Moi boas noites. Seguimos con música, escoitamos agora de maneira conxunta a Merchi Rodríguez e a Álvaro Iglesias Trío. Interpretan Canto do Cárcere. Galardón Arenteira Superación Persoal. Icía Nogueira Crespo. Que nesta ocasión aplaudamos así, porque a nosa seguinte premiada ponlle especialmente nerviosa aos ruidos e o aplauso un deles, así que imos darlle un forte abrazo, pero desta maneira. Ou así, vamos, non? Bueno. Pois como ven, a nosa seguinte premiada tocoulle unha vida moito máis complicada que a dos seus compañeiros. A alumna de segundo da ESO no Instituto número 1 do Carballiño, a súa enfermidade provocalle infinitas limitacións diarias. Pero o esforzo da súa familia, do equipo educativo e da súa propia superación fai que cada día sexa un exemplo de valentía a imitar. A súa vida é un exemplo de aprendizaxe constante. Por todo isto, o xurado dos premios Arenteira distingue a dona Icía Nogueira Crespo con este galardón. Queridos amigos e amigas, familias, compañeiros, profesorado, autoridades e, sobre todo, querida Icía, este aplauso, este premio e este cariño inmenso son para ti, Icía, porque ti es luz, es forza e es vida. Cando me dixeron que tiña que falar sobre ti, Icía, a miña mente encheuse de ideas, de recordos e imaxes que se superpoñían unhas ás outras. Pensei en como podería resumir en só unhas liñas todo o que ti representas. A forza, a tenrura, a luz, a lección diaria de vida que supón coñecerte. E confeso que non é doado, porque falar de ti é falar dun sentimento, dun exemplo que non cabe nun discurso, nin un premio, nin unha soa palabra. Recordo con especial cariño o día que viñeches visitar a nosa clase o ano pasado. A túa chegada encheu a aula dunha enerxía distinta, desa que non se pode explicar, pero se sente. Chegaches na túa cadeira de rodas, cun sorriso que o di todo.
En uns segundos fixo que todos esquecésemos as diferencias para centrarnos no esencial, na túa maneira de mirar, de comunicarte, de estar presente. Non facían falta palabras, porque o teu silencio fala. Tamén me veñen á memoria aqueles concursos do colexio, que creo que se chaman Cartas a Icía. Cada ano, ao escribir unha desas cartas, era como abrir o corazón. Intentábamos poñer por escrito o que ti nos transmitías. Superación, valentía, alegría, esperanza. E ao rematar, sempre quedaba a sensación de que ningunha carta podía recoller todo o que ti significas. Icía, ti non és só unha rapaza de 15 anos que loita cada día contra as limitacións dun corpo que non te responde como quixeras. Eres unha moza que vive con intensidade, que sorrí malía as dificultades, que fala coas mans, cos ollos e co corazón. Cando penso en como describirte, só me sei dicir que ti és vida, vida na súa forma máis pura, máis auténtica, máis valente. Hoxe este premio é para ti, pero o verdadeiro agasallo é poder coñecerte, aprender de ti e deixar que o teu exemplo nos lembre que vivir é ante todo un acto de coraxe e de amor. Por iso, hoxe, cando se lle entrega este premio Superación, non se recoñece só o teu esforzo persoal, senón tamén o valor de todas esas persoas que loitan cada día por vivir con dignidade e alegría, sen deixar que as limitacións definan que son. Grazas, querida Icía, por ensinarnos a ver o mundo cos ollos do corazón. Grazas por existir, por sorrir e por facer da túa vida un himno á esperanza. Icía, grazas por ser quen és, por esa sonrisa que resiste, por ese espírito que non se rende, por amosarnos que a vida, mesmo cando é difícil, sempre merece ser vivida. Hoxe, este premio é teu, pero o agasallo verdadeiro é o teu exemplo que nos fará mellores a todos. Hola, soy David y fui compañero de Icía desde que estaba en primaria. Conozco todas las dificultades por las que haya pasado y sé que es una niña muy fuerte y valiente. Aumenta sus capacidades y reduce sus dificultades al máximo y por eso es una niña muy especial. Icía, muchas felicidades por tu premio y sigue así. Querida Icía, querida alumna, parabéns. A verba que mellor pode resumir a sensación que teño ao saber que fuches galardoada é a da verba grazas. Grazas, Icía, por demostrarnos que a valentía é a mellor ferramenta para loitar contra as adversidades. Grazas, Icía, por lembrarnos que os obstáculos están para salvalos, nunca para deterse. Grazas, Icía, e a túa familia por confiar en nós neste centro educativo. Eres fonte de inspiración para aqueles que cremos na diversidade e pensamos que cada día debe ser un reto, unha meta. E tamén pensamos que a aprendizaxe non é nin un círculo pechado, nin unha ciencia exacta. Grazas aos que premiades o esforzo e a superación, sen dúbida un gran acerto no precioso sendeiro da empatía. Neste día, nesta gala, nestos premios Arenteira, dende o IES número 1, permitídeme abrir unha pequena xanela e colarme nos premios Arenteira e enviarche a ti, que o mereces todo, apertas, orgullo, ledicia e, sobre todo, moitos parabéns. Pois entrega este premio ao presidente do Grupo Ceriber, Manuel Bernárdez, recolle dona Cecilia Crespo, naida galardoada, que a continuación toma a palabra e lembren que así lle damos os parabéns.
o papá de Icía e eu queremos dar as nosas máis sinceras felicitacións aos premiados Arenteira que nos acompañan no día de hoxe pola súa grandísima labor no eido cultural e deportivo na comarca do Carballiño e do Ribeiro. Por outra banda, desexamos agradecer a entrega do premio Arenteira, o esforzo e a superación educativa a nosa filla, tanto a organización como o xurado por todo o que dito premio simboliza para a nosa familia. E tamén queremos dar as grazas a todas as persoas que o fixeron unha realidade. O profesorado da atención domiciliaria, porque cada profe aporta co seu aquel profesional e persoal un pequeno gran avance educativo e vital de Icía, e por permanecer na nosa aventura vital unidos para sempre por un lindo fío invisible. O profesorado e persoal non docente do Centro Educativo Público de Educación Infantil e Primaria da nosa vila, por axudarnos a facer máis grande o proxecto da libercapacidade, que naceu na miña cabeza para visibilizar a diversidade funcional de Icía, e a diversidade funcional en todos os seus xeitos. E o seu alumnado, por recibir cada proposta e cada visita de Icía para fortalecer dito proxecto con gran ilusión, empatía e agarimo. O persoal docente, non docente e alumnado do IES número 1 por camiñar o noso carón nas nosas visitas ao centro e querer formar parte activa na nova etapa educativa de Icía. Seguiremos aprendendo e crecendo xuntos na diversidade. As terapeutas e os terapeutas de Icía, por acadar pasiño a pasiño grandes logros inimaginables no seu inicio vital e pola súa fermosa implicación coa nosa familia moito máis alá da súa labor profesional, sempre agradecidos. As asistentes sociais, por facilitarnos todos os trámites e procesos administrativos que sempre supoñen unha inmensa carga adicional debido aos propios desafíos da vida cotidiá con Icía. Os profesionais sanitarios, por axudarnos coa complexa saúde de Icía. Grazas á súa profesionalidade e humanidade, a nosa filla pode seguir a día de hoxe o seu camiño vital. As voluntarias e o capitán do voluntariado dunha inclusiva praia portuguesa por animarnos a que a nosa filla viva o mar ben de preto, por compartir connosco enriquecedoras conversas e agarimosos xogos con Icía. A toda a nosa querida xente familiar, principalmente o meu pai e a miña nai, por transmitirme lindos valores e polo seu apoio incondicional na nosa realidade con Icía. E a nosa querida xente amiga, por acompañarnos con tantísimo amor na superación das diferentes fases de escalada na altísima montaña da diversidade funcional da nosa filla. A Rui e a familia, e a Lúa e a familia, porque a diversidade funcional dos nosos cativos e a nosa paixón pola música crearon unha máxica unión especial que nos acompañará para sempre, para desfrutar dos logros destes nosos aventureiros e para superar as adversidades da súa valerosa vida na libercapacidade, sempre xuntos. E, por suposto, darlle as grazas á nosa intrépida aventureira Icía por ensinarnos día a día, coa súa ilusión, alegría, valentía e agarimo, o que realmente é importante na vida. E lembrarnos que todos os seres humanos vivimos como ela na libercapacidade, porque cada persoa ten en maior ou en menor medida límites que debe intentar facer máis pequenos e capacidades que debe intentar facer máis grandes para poder habitar nun mundo planetariamente máis humano. E agora, Icía quere dar unha última mensaxe. Ela se expresa moito coa mirada, co seu sorriso, se te pilla preto con un abrazo, sempre está disposta con a mão aperta, pero en realidad tamén agora ten, gracias á tecnología, este comunicador. Entonces, a ver si conseguimos que lle dé y nos diga ela.
Bueno, un momentito, porque con nervios apaguei o comunicador. Vou usar todo directo. Graciñas mil a todas e todos. Sempre na nosa mente e no noso corazón. Graciñas mil a todas e todos. Sempre na nosa mente e no noso corazón. Graciñas. Bueno, creo que quero un aplauso sonoro. A ver se dou continuado, pois con este motivo premio chegamos ao final desta gala. Parabéns aos premiados, gracias, moitas grazas á organización dos premios Arenteira por pôr en valor o traballo de toda esta xente e por pôr en valor as historias que se viven e que día a día descoñecemos probablemente no noso pobo. De corazón, moitísimas grazas. E despedímonos co himno galego que van a interpretar Merche e Álvaro Iglesias Trío. Despertado teu sol.
que menos que felicitar este evento unha vez máis, un ano máis, que, bueno, son uns premios máis que merecidos, uns valores impresionantes, a xente que, a personas que o teñen, como ben dixen antes, máis que merecido, e que, bueno, pois esperemos que po ano que ven sigamos con esta tradición. Agradecerle aos organizadores, aos xueces, non? Que son os que verdadeiramente pois ditaminan os premios, neste caso máis que acertados. Como cada ano é un honor asistir a estes premios que están implantados xa na comarca do Carballiño Ribeiro, a verdad que sinte unha enorme emoción, non? Pois sobre todo porque se valora muitísimo o aspecto social, deportivo, e son entrañables. Eu, a verdad que salgo moi emocionado, creo que se merecen muchísimo os premios galardonados este ano, que creo que sirven de estímulo, pero de estímulo para todos nós. O sea, é un exemplo de vida, tanto nas artes, na cultura, no deporte, son un emblema. Por tanto, é un honor, como digo, asistir a estes premios e que sigan muchísimos anos máis, porque fan comarca, porque fan patria. E non só neste aspecto, que tiñan que ser en máis aspectos. Por tanto, enhoraboa ao tribunal, enhoraboa aos organizadores, e é unha verdadeira ledicia poder estar aquí para asistir e aplaudir a estes premios tan merecidos. Que siga e vémonos no próximo ano. Non teño palabras máis que de felicitación, agradecemento para o Grupo Ceriber, para o xurado, porque nos diron a todos hoxe unha lección de calidad humana. É emocionante, é reconfortante ver que as comarcas de Carballiño e Ribeiro pois teñen uns modelos tan importantes, uns modelos a seguir. A única palabra que creo que define todo eso é que son emocións e orgullo de pertenecer a este colectivo, a esta comarca, e, dende logo, admirar a todos os premiados, felicitar ao grupo, e que siga así, e que sigan buscando a calidad humana, que é o que se premia realmente en estes premios Arenteira. Enhorabuena a todos os responsables. Moitas gracias. Unha edición máis moi aumentada, moi favorable, moi ben organizada destes galardóns que eu tiven a sorte de ser un dos galardoados, non nesta ocasión, senón en edicións anteriores, e os meus parabéns, por suposto, aos premiados, os meus parabéns ao Grupo Ceriber, que son os verdadeiros motores deste galardón, e demostra estes premios demostran que desde o local, desde o Carballiño, desde a nosa vila, desde a nosa cidade, pois tamén se pode trascender e facer a gran labor de agradecemento, de humanidade que reclama o mundo enteiro. Quer dicir que desde o Carballiño podemos dar exemplo a todo o mundo do que é en realidade a solidariedade, do que é a fraternidade e do que é a irmandade.